O que é a educación emocional pois é fundamental. Os profesores teñen que ser tamén xestores de emocións. Pero claro, nun contexto que non é un alumno só, son moitos alumnos, cada un ten as súas particularidades, a súa situación persoal e familiar que repercute na aula na que están prácticamente 6 horas ao día. Nalgúns casos, con profesores que tamén teñen alumnos de distinta tipoloxía en distintos grupos. Por lo tanto, é unha situación que pode ser estresante en moitos casos. En ese sentido, creo que apoiar ao profesorado no que se necesite é unha labor tamén da administración, dos equipos directivos e dos departamentos de orientación, que nese caso sí que fan tamén unha labor moi importante nos propios centros educativos, non só de apoio aos alumnos, sino aos profesores e ás familias. Eu creo que pero é importante que esa colaboración de familia, centro educativo e profesorado en concreto se produza, sobre todo que se reforcen eses valores que todos consideramos básicos e que consideramos fundamentais para unha convivencia.